Bueno, vimos de ter unha reunión cos profesores técnicos, cos especialistas da formación profesional de Galicia e unha vez máis se demostra que a actividade normativa do Ministerio do Goberno de España é como o cabalo da tida, non? Por onde pasa, destroza todo, xenera unha gran improvisación e xenera un enorme caos no sistema educativo. Hoxe, estes días, lle toca a formación profesional e acabamos de ver como o Ministerio creou un problema onde non o había, declarou a extinguir un corpo de profesorado. Ese corpo de profesorado é fundamental para a calidade da formación profesional, en gran parte, pois o avance que tivo a formación profesional nos últimos anos se debe ao seu traballo, profesores especialistas procedentes do mundo laboral e que teñen que ver con moitas especialidades para os cuales non hai unha titulación universitaria equivalente. O seu plantexamento xenera unha enorme desigualdade, o plantexamento do Ministerio xenera unha gran desigualdade entre o profesorado, porque vai tratar dun xeito diferente uns profesores respecto a outros cando fan o mesmo traballo. Escoitamos a reivindicación, nos plantexan a necesidade de modificar os marcos legais a nivel de acreditacións e titulacións universitarias, cuestións que están no ámbito estatal, e tamén nos plantexan unha serie de cuestións de ámbito salarial. Por a nosa parte, a Xunta de Galicia comprometeuse a evaluar, a consensuar e a buscar solucións para diferentes problemáticas. Somos aliados, somos completamente aliados dos profesores técnicos especialistas, porque sabemos que o seu traballo é fundamental, é clave para seguir mantendo pois, un nivel de calidade, un nivel de excelencia que nos últimos anos ten demostrado a formación profesional en Galicia. Insisto, e resumo, o Ministerio creou un gran problema, un problema inexistente, un caballo de Atila que xenera caos por donde pasa a nivel normativo, e ahora nos toca as comunidades autónomas arranxado. E nos toca arranxado, primeiro, sin ningún tipo de apoio económico por parte do Estado. Estas medidas implican e teñen un gran impacto económico nas comunidades autónomas, e, aparte, gran parte dos marcos legales pois son de ámbito estatal. En este caso, creo que, facendo un símil, se xenera un gran problema, o Goberno do Estado xenera un gran problema, e as comunidades autónomas, Galicia, ten que solucionar este problema. Poderíamos facer un símil pois, cos pirómanos e cos bombeiros. O Estado funciona como un pirómano normativo no ámbito da formación profesional e nós teremos que arranxar como bombeiros esta situación.